Sabemos que é un dos cardiólogos máis coñecidos de España. De onde nazou o seu interés e de que maneira tuvo algo ou alguén que ver para inspirarse a dedicarse a isto? En primer lugar, quero agradecer ao profesor Alberto Salcido a oportunidade de estar aquí neste sitio, sobre todo con vos. Para mí é fantástico poder vir aquí ao Instituto Rosalía de Castro, tantas veces paso por enfrente dele, entrar aquí. E nada, gracias. Bueno, a dedicarme á cardioloxía, eu creo que nunca tiven así moita dúbida que eu quería ser cardiólogo. A pregunta é por qué? Porque eu era o primeiro que estudaba unha carreira universitaria na miña familia, eu son de Noia e tal, e por qué? E eu pensei moitas veces. Probablemente foi as clases os profesores son determinantes, non? E, primeiro, a cardioloxía é unha especialidade moi atractiva desde o punto de vista de que é unha especialidade que os cardiólogos prácticamente resolvemos todos os procedimentos diagnósticos, terapéuticos, todo se fai nun entorno de cardioloxía. É a especialidade que máis desenvolvemento tivo nas últimas 2 ou 3 décadas. Somos quen de poñer válvulas do corazón a través dunha arteria da perna, de queimar áreas do corazón para evitar arritmias e mortes súbitas. É dicir, podemos facer moitas cousas e todo se fai no entorno de cardioloxía, pero eu creo que o elemento determinante que tiven profesores na Facultade de Medicina, sobre todo un profesor de fisioloxía que se chama Ramón Domínguez, que tal, e que deu a fisioloxía cardiolóxica, cardiovascular, o fixo moi atractivo, e despois outro profesor, Miguel Gil, que na parte xa práctica, na parte clínica tamén. Eu creo que a formación é determinante da túa orientación en ese caso, e de aí ven o meu interés desde sempre. Nunca tive ningunha dúbida. A sorte que pude facer cardioloxía, no exame MIR saquei un número que me permitía facer cardioloxía, e esa foi a razón. Nunca tive ningunha dúbida. De todo o que se ha creado nestes últimos años, que avances han sido os máis relevantes da aplicación tecnolóxica da cardioloxía? Bueno, a cardioloxía é unha especial... Bueno, a inteligencia artificial no ámbito da cardioloxía está moi implementada. Inteligencia artificial no fondo é que os algoritmos, as máquinas, te axuden a tomar as mellores decisións cos pacientes e que ademais eso aforren tempo ás persoas. Pero, ao fin, moita xente que ten medo se a inteligencia artificial sempre vai a ter unha dependencia dos humanos, das persoas, que, ao fin, ca información que nos dan, poderemos facer mellor as cousas, podennos axudar. Por exemplo, en cardioloxía utilizamos inteligencia artificial para identificarnos pacientes que están a risco de morrer de forma súbita, e con esa información adaptamos, por exemplo, poñemos a un paciente un marcapasos que ao mesmo tempo pega unha descarga dentro do corazón se o paciente vai a facer morte súbita. A inteligencia artificial nos orienta para identificar que pacientes están a especial risco e que os temos que ver máis pronto que outros pacientes. A inteligencia artificial nos fai informes de probas, por exemplo, nos fai informes de rexistros de 24 horas do electro, que a unha persoa lle levaría máis tempo, pero unha máquina fai de unha forma moi rápida. A inteligencia artificial está aí, e o inmediato é que a inteligencia artificial te oriente para que seas quen de facer o que tes que facer, e sobre todo que non deixes de facer o que beneficia ao paciente. E iso está cada vez máis, iso é unha realidade, e vos idelo vivir de forma inmediata na vida en xeral, que xo vivimos, pero na medicina de forma inmediata. A inteligencia artificial nos axudará a ser máis eficientes, a diagnosticar máis rápido de forma máis precisa aos pacientes e a tratalos de forma máis precisa, e incluso nos dirá que cando estamos facendo unha cousa, dicir, oiga, pense 2 veces porque o que está facendo non é o axeitado para ese paciente, ou tamén che dirá, oiga, non está facendo isto que debería facer co noso paciente. Eu creo que é un mundo novo que está aí, non tan novo porque xa estamos aplicando en moitos e se irá implementando por ben do sistema de facer diagnósticos e tratamentos máis personalizados, porque no fondo esta idea de personalizar o diagnóstico e o tratamento.
de todo o que se ha creado nestes últimos años, que avances han sido os máis relevantes da aplicación tecnolóxica da cardioloxía? Bueno, a cardioloxía é unha especialidade moi tecnolóxica, non? Porque, como che decía, ademais nós non precisamos, hai outras especialidades que para fazer as probas pois precisan de radiólogos, precisan de outros especialistas. Cardioloxía ten esa singularidade, todas as probas as faguemos nós. Por exemplo, no entorno de aquí, do noso servicio, se algún quere vir a visitalo, é un lugar fantástico, porque é un lugar moi tecnolóxico en ese sentido, pois nos faguemos todos. Os pacientes críticos que teñen un infarto, os ingresamos nós, os tratamos nós. Temos todas as máquinas, os ecos, os escáneres, resonancia, faguemos todas as probas, como che decía agora, a cirurxía cardíaca pois tense que recolocar, porque agora a maioría, moitos pacientes xa non se teñen que operar, non somos quen de decir operalos, pero sin necesidade de abrir o peito a través de entrar por unha arteria da perna, somos quen de queimar áreas do corazón que poden desencadenar arritmias e ir con un catéter, porque temos un sistema que nos mapea todo o corazón e nos di, no, ten que ir aí. Ese é o punto onde ten que queimar. É unha área extraordinariamente tecnolóxica e todas as probas e todos os tratamentos están dentro do noso entorno, é feito polos cardiólogos. Non? E usted que está facendo actualmente? Pois, a nivel asistencial, eu organizo todo o servicio de cardioloxía que hai aquí no Clínico Universitario de Santiago, donde somos 32 cardiólogos, hai residentes, é dicir, médicos que se están formando en cardioloxía, que teñen 5 anos de residencia, nós recibimos 3 por ano, é dicir, temos uns 15, recibimos tamén cardiólogos que se queren formar en algunha área de fora de Galicia, fora de Santiago, recibimos cardiólogos de España, de Latinoamérica, de outros lugares de Europa que se queren formar en algunha área, e eu coordino todo eso, aparte de faguer, de ver pacientes, algún tipo de pacientes, quizás os máis complexos. Temos un programa de formación continuada, todos os días a nosa actividade comeza ás 8 menos cuarto da mañán, con unha sesión, logo revisamos todos os pacientes que están en unha situación máis crítica, e logo coordinar toda a investigación. Un hospital como este universitario ten a responsabilidade de xerar coñecemento para que outros se podan aproveitar. Nos en ese sentido, por exemplo, somos o grupo 1 de investigación cardiovascular en España, onde hai 41 grupos e hai moita xente que se dedica a faguer investigación, e eu coordino esa parte. Tamén dou clase na Facultade de Medicina, na asignatura de cardioloxía, e despois agora teño algo que me ten moi interesado, é dicir, hai unha sociedade mundial do corazón, e eu desde fai un tempo estou na directiva desa sociedade mundial, e o obxectivo desa sociedade mundial é intentar axudar a países con baixos recursos. Por exemplo, non sei se sabe, aquí hai unha enfermedade que afectaba ao corazón fai anos, que está erradicada, que era a fiebre reumática, que tiñas unha infección das anginas por unha bacteria, por un estreptococo, e iso afectaba ao corazón. Pois hai moitos países, por exemplo, en Filipinas se estima que aproximadamente 100.000 cada ano, mulleres sobre todo, xóvenes antes de 20 anos, poden ter problemas graves porque ninguén foi capaz de prever esa enfermedade e sobre todo non poden tratala. E nos tratamos desde a Fundación Mundial do Corazón en países de baixos recursos, de aportar recursos, formar a xente en esos sitios, e é un proxecto fantástico que a veces te das conta de que ti vives no 4 ou 5% de privilexiados a nivel sanitario en este mundo, onde un pode ter acceso a unha medicina de certa excelencia, pero hai tantos lugares no mundo onde a xente non ten a donde ir, en África, en Latinoamérica, en Asia, que non teñen a donde ir, que é fundamental, entre todos, axudar a que esa xente. E aí tamén a inteligencia artificial vai a xogar un papel clave. Moita xente ten dispositivos móviles e nós estamos traballando en un proxecto en esos países con teléfonos móviles de axudar a
educar a esa xente, dar información para como previr as enfermedades, incluso que teñen que fager, axudar aos gobernos a través de dispositivos móviles, donde a telemedicina e sistemas de telemedicina a través de dispositivos móviles, porque que te das conta é que en Filipinas, por exemplo, a maioría teñen un teléfono móvil, non teñen acceso a sanidade, pero teñen un teléfono móvil e intentamos ver se a través de sistemas e mensaxes que lle cheguen ao teléfono móvil podemos axudar a mellorar a saúde desa xente, non? Pois moitas gracias. Nada, gracias a ti. Vostede dixo nunha entrevista na Voz de Galicia que temos unha sanidade pública que hai que defender como sea. De que modo está o sistema público preparado para adoptar novas tecnologías? Bueno, está claro que a medicina pública e a educación pública son os dous maiores logros sociais que hai aquí. Eu vos recomendo que se vos pasa algo grave, ir a un hospital público, non se vos ocurra ir a ningún lugar privado, ¿no? Ir a un hospital público, pues, se ides a un lugar privado podes ter un especial risco. E iso hai que defender, porque a medicina pública, e é certo, no noso servicio se diagnostica e se trata o máis rico de Galicia e o máis pobre. E reciben, e eu o digo de verdad, porque reciben a mesma medicina. Pode ser que o máis rico un día se lle vexa un pouco antes porque coñece a non sei quen, pero reciben a mesma medicina e nós non. E iso é algo que hai que defender, é como a educación pública. Este é un centro público, é un centro de absoluta excelencia, a xente quere vir a este centro e é un centro público, non? Iso é clave, porque se iso muda, o sistema social que temos ten que mudar. Imagínate, en Estados Unidos os ricos teñen unha esperanza de vida de 85 anos e os pobres teñen unha esperanza de vida de menos de 60. En un país uniforme, e para acceder a unha educación de calidade hai que ter moitísimo diñeiro, e se non tes unha educación de medio calidad. Por iso hai que defendelo. E o que hai é que buscar sistemas que fagan a sanidade pública máis eficiente. Por exemplo, incorporar aspectos de inteligencia artificial e incorporar aspectos como de telemedicina. Galicia ten unha fortaleza enorme, temos unha historia clínica electrónica única. En Galicia non hai papel no sistema sanitario, non hai papel, todo está informatizado, e con ese sistema non somos quen, por exemplo, de desenvolver sistemas de atención. Só vos vou a contar unha experiencia. Nós recibimos aproximadamente 8.000 solicitudes de consulta dos médicos de atención primaria das nosa área, 8.000 ao ano. Entón, antes, todos esos pacientes tiñan que vir a Santiago, aquí un cardiólogo vía e tal. Desde fai un tempo, todas esas solicitudes de consulta veñen a través da historia clínica electrónica. O clínico xeral escribe na historia clínica electrónica cal é a súa dúbida con ese paciente. Un cardiólogo revisa eso en menos de 3 días. E iso é en menos de 3 días. E pode resolver xa a dúbida, porque como toda a información está aí, e resolvemos un 40% das peticións de consulta sin que o paciente teña que vir a Santiago, porque a veces vive moi lonxe. E iso é moi eficaz. E os que teñen que vir, veñen, e o cardiólogo que o ve non pode pedir probas, tenas que faguer el esa mesma mañán todas as probas que fai. E iso é posible gracias a un sistema informático como é unha historia clínica electrónica única. Eso que fixo, cando todos os pacientes tiñan que vir a Santiago, sobre todo viñan máis dos centros de saúde que estaban a menos de 15 km de Santiago. Os que estaban a máis de 35 km, por exemplo, concellos como Bozón, que está a 60 km e tal, non enviaban a ninguén, porque un entende que un paciente de máis de 80 anos que vive unha aldea moi lexos vir a Santiago, se vai a perder no hospital. Cando puxemos eso en marcha, aumentou moito a solicitude de consulta desos concellos máis lexos. Melloramos a accesibilidade e acercamos un pouco a cardioloxía aos máis desfavorecidos, os que viven máis lonxe, a xente de maior idade, e iso foi posible gracias a todo ese desenvolvemento digital, de tecnoloxía digital que temos en... Hoxe en día, moitos sistemas de inteligencia artificial poden analizar imaxes médicas con gran precisión. Como mellorou esta capacidade da precisión no diagnóstico de enfermedades do corazón? Bueno, mellorou moito, pero debe mellorar máis. Por exemplo, hai profesionales da medicina que se dedican a mirar fotos e vídeos. O paradigma é un radiólogo xeral mira fotos, placas e vídeos e tal. Eso se acabou.
Eso se acabou, o que pasa que os humanos nos resistimos a veces ao cambio, pero eso se acabou. Por qué? Porque sabemos que hai algoritmos que son máis precisos que a min mirando imágenes e vídeos. E iso tamén se vai acabar en cardioloxía, porque por agora o eco e outras probas diagnósticas hai un cardiólogo que fai un reporte. Eso se acabou e temos que ser capaces, e estamos xa faguéndolo, de incorporar máquinas que che axuden a faguer o diagnóstico, porque son máis precisos que o humano e teñen menos marxen de error. A inteligencia artificial pode axudar a detectar problemas cardíacos en etapas tempranas. Que impacto tendría isto na reducción da mortalidade por enfermedades do corazón? Pois enorme. Nós sabemos, hai unha cousa moi importante, nós sabemos que as enfermedades do corazón, con cousas relativamente sencillas, ti podes evitar ter un infarto de miocardio, que é a primeira causa de morte en varóns en Galicia, é a terceira da muller. A primeira da muller en Galicia é outra enfermedade cardiovascular, que é o ictus, máis que tal. Pois nós sabemos que con determinadas medidas ti podes evitar máis do 80% dos infartos prematuros. Por que non o faguemos? Hai unha cousa clave, que as enfermedades do corazón agora se están concentrando nos níveis socioeconómicos e educativos máis baixos. Ti podes mirar como a xente de nivel educativo e económico máis baixo ten máis peso que vos, hai máis obesos, fuman máis, teñen unha dieta peor, consumen moitos produtos ultraprocesados e compran produtos procesados que son moi baratos. Por exemplo, un kilo de croissants conxelados nun supermercado vale máis de pouco menos de €1, pero iso ten grasa saturada, a veces grasa trans, teñen unha dieta peor. Polo tanto, hai que orientar de forma educativa, e aí tamén sistemas de inteligencia artificial, sobre todo sistemas educativos. Por iso a clave é educarvos a vos. Se vos estades educados e sabedes que non podedes fumar, tendes que facer exercicio, manter o peso, consumir dieta real, porque a pregunta é: ti serías quen de decirme que almorzates esta mañán? E que componentes tiña o que almorzates esta mañán? Se tires quen de decirmo que elementos tiña, iso é o que chamamos dieta real. Seguro que suplementarás o teu almorzo con algo de froita, igual fas unhas tostadas e botas un pouco de aceite virxen extra, é dicir, que tomas algo, incluso cousas que non teñan moito azúcar refinado. Polo tanto, aí sí que na educación, e sobre todo educación a xente máis nova como vos, é clave, porque o 80% das enfermedades cardiovasculares se poden evitar de forma prematura. E en todo ese sistema, os algoritmos comunicados ca educación xeral, pois serán claves para educar a xente. Imagínate, aquí en Galicia, os traballadores manuales sin formación educativa, por exemplo, que non acabaran a ESO, teñen un risco de ter un infarto 8 veces máis que a xente con un nivel educativo, por exemplo, universitarios, que teñen un nivel económico educativo maior, 8 veces máis. E todo se explica porque teñen un estilo de vida peor. Aí tamén os algoritmos, os sistemas educativos a través de dispositivos móviles van a axudar moito. E vai a mellorar tamén no cancro. No cancro é un reto. Sabedes que o cancro é que as enfermedades cardiovasculares a primeira causa de morte en Galicia, en España. Pero por agora, si sabemos previr moi ben as enfermedades cardiovasculares, en cambio non sabemos previr moi ben o cancro, porque só un 30% dos cancros saberíamos como poderíamos prohibilo, e aí eu espero que os algoritmos e o sistema de inteligencia artificial tamén nos orienten como previr mellor o cancro na población, na xente, non? ¿Vostede cree que en un futuro os cardiólogos serán reemplazados pola inteligencia artificial? Nunca os humanos van a ser desplazados pola inteligencia artificial. Os que van a desaparecer son os que se resistan. Os que se resistan van a desaparecer. Serán un obstáculo e teñen que desaparecer. Pero, fin, as máquinas non van a tomar decisións por si mesmas. Van a precisar persoas, profesionais, que ca información que aporten tomen as mellores decisións.
e ese é o futuro. O futuro non é opoñerse ao cambio, ao progreso. O futuro é adaptarse e buscar incluso novas profesións e tal, que adaptarse ao cambio. Os que se resistan son un obstáculo e van a desaparecer. Moitas gracias. Nunha entrevista na web da Sociedade Española de Cardioloxía, vostede afirmou que, igual que se ha feito co tabaco ou a velocidade, as dietas deberían regularse por lei. Como pode afectar isto a unha dieta ao corazón? Que papel podría ter a inteligencia artificial no seu uso eficaz? Moi interesante este tema e enlaza un pouco co que viñamos falando, non? Por exemplo, é dicir, o que máis afecta a saúde cardiovascular e probablemente tamén é o cancro, primeiro é o tabaco, como decíamos antes, iso é o que máis afecta. Despois, ter graxa, non é o tanto peso como ter grasa en lugares que non a debes ter. Ter grasa no abdomen, ter grasa dentro dos músculos, ter grasa encima do corazón, é dicir, hai unha serie de elementos. E despois afecta moito esta idea de comida real. Que comida real? É saber de que está feito a comida que ti tomas hoxe, tal. Cales son os elementos? Porque se un toma, por exemplo, unha cousa de bollería industrial, un pode non saber de que está feito, porque a veces veñen ali un simbolito, non sei que, e un non sabe de que tal. O que hai que evitar, sobre todo o consumo de azúcar refinado, é, desde un punto de vista cardiovascular, o máis perxudicial. E onde está azúcar refinado? Por exemplo, cando eu era presidente da Sociedade Española de Cardioloxía, pois unha multinacional, que é Coca-Cola, pois casi quita unha axuda que faguía a nosa sociedade, porque sabedes que unha lata de Coca-Cola normal ten 35 gramos de azúcar cada lata, unha cousa horrible. Os zumos esos que hai, que tal, teñen máis de 30 gramos de azúcar. Hai que consumir cousas, ti miras na etiqueta, cando vayas ao supermercado, ou logo que consumas algo que teña unha etiqueta, ti miras que poña hidratos de carbono e sempre pon dos cuales azúcares, nunca consumas nada que teña máis de 5 gramos por 100, porque se non estás a consumir unha gran cantidad de azúcar, eso se vai a transformar en grasa, porque ti non eres quen, vas a aumentar de peso, pero sobre todo vai a aumentar esa grasa ectópica. E despois, produtos ultraprocesados. Claro, si que é ultraprocesado é intentar que as grasas se poñan rancias e que as grasas manteñen a estabilidade e evitar que as proteínas se degradan. E para fazer eso se añade un proceso de ultraprocesado. As grasas se transforman en grasa trans e as proteínas se lle añaden e se engaden unha serie de cousas que fan que non se... Eso é moi perxudicial, todos os ultraprocesados. Intentar non consumir ultraprocesados, porque cada vez que consumes un elemento ultraprocesado non sabes de que está feito. Podes consumir unha pizza, pero moitas veces un non sabe de que está feita esa pizza. Se a fascina a túa casa, sabes de que tal, pois eso sí, ou se mergas unha pizza que este perfectamente regulado. Por eso se ten que regular por lei. Non pode ser que aquí nas máquinas expendedoras, seguro que aquí non hai, pois hai a Coca-Cola normal. Ten 35 gramos de azúcar. Non é, ou hai zumos normais que teñen, que todo é azúcar, que teñen, se te fíxate logo en algún e verás que ten hasta 30 gramos de azúcar, unha cousa loca, ou algúns yogures que teñen moito azúcar engadido. Eso hai que regularlo por lei. Verdad que nadie asume que poda ir a 200 km por hora, non porque el poda ir, que se quere ir, pero o problema é que podes ir ti e pode afectarche a ti. E o de fumar, pois agora non hai ningún debate, pero non fai moito o profesor chegaba aquí e ele estaba fumando diante de todos vós, e iso agora é impensable, e iso vai a seguir, non se vai a poder fumar nas entradas aos lugares públicos. Eu non teño por que pasar por un lugar onde alguén está consumindo un tóxico. Eso se ten que regular por lei, o da dieta se ten que regular por lei, o consumo o contido de azúcar nos alimentos se ten que regular por lei, os ultraprocesados, por exemplo, en algún sitio xa en Europa están prohibidas as grasas trans, a pesar de que a Unión Europea fixe unha moratoria hai 2 anos, pero hai que prohibir as grasas trans porque son dañinas. E aí a inteligencia artificial pode, primeiro, axudar de forma moi precisa a identificar
cales son de toda unha batería de alimentos os que deberían ser axeitados, os que non, e incluso recomendarche a ti que tipo de alimentos deberías consumir. É moi interesante este área e seguro que vos estades moi formados en isto e non consumís alimentos que danen a vosa saúde, e moi importante, vos tendes que intentar modificar o voso entorno familiar. Se vosso pai fuma, decir que non pode, porque vos sodes os que mellor podedes transformar os malos hábitos que poda haber no voso entorno. Hoxe en día a IA é moi potente. Que habería que facer para utilizar especificamente a inteligencia artificial para curar enfermedades do corazón no sistema sanitario público? Bueno, por exemplo, unha cousa que debería, estamos intentando que sexa xa, é incorporar unha historia clínica e en un entorno digital, aí está toda a información. Ti como te chamas? Jorge. Jorge que? Couce. Couce. Eu miro na historia clínica, Jorge Couce, salesme ali, Cobas, salesme ali e sae toda a túa información. Non preciso papel, toda a túa información está aí. Vale, pois o que habría era que incorporar, e Galicia está en unha posición fantástica, dos mellores lugares da Unión Europea, porque ten unha historia desde fai 20 anos, sistemas que axuden a tomar as mellores decisións en ti, que cando ti ves, por exemplo, por un catarro ou por algo, pois o sistema, se ti tes unha alerxia, por exemplo, algunha cousa, e eu vou a recetarche un antibiótico, o sistema me diga, non, oiga, ese antibiótico non yo recete a ti porque tes unha alerxia, non sei que. É dicir, incorporar nas historias clínicas algoritmos que nos axuden a fager mellor medicina, máis segura e máis eficaz, e incluir esos sistemas de inteligencia artificial que analizan de forma instantánea. Pois enorme. Nós sabemos, hai unha cousa moi importante, nós sabemos que as enfermedades do corazón, con cousas relativamente sencillas, ti podes evitar ter un infarto de miocardio, que é a primeira causa de morte en varóns en Galicia, é a terceira da muller. A primeira da muller en Galicia é outra enfermedade cardiovascular, que é o ictus, máis que tal. Pois nós sabemos que con determinadas medidas ti podes evitar máis do 80% dos infartos prematuros. Por que non o? Vostede cree que nun futuro os cardiólogos serán reemplazados pola inteligencia artificial? Vostede cree que nunca os humanos van a ser desplazados pola inteligencia artificial? Os que van a desaparecer son os que se resistan. Os que se resistan van a desaparecer. Serán un obstáculo e teñen que desaparecer. Pero, fin, as máquinas non van a tomar decisións por si mesmas. Van a precisar persoas, profesionais, que ca información que aporten tomen as mellores decisións. E ese é o futuro. O futuro non é opoñerse ao cambio, ao progreso. O futuro é adaptarse e buscar incluso novas profesións e tal, que adaptarse ao cambio. Os que se resistan son un obstáculo e van a desaparecer. Nunha entrevista na web da Sociedade Española de Cardioloxía, vostede afirmou que, igual que se ha feito co tabaco ou a velocidade, as dietas deberían regularse por lei. Como pode afectar isto a unha dieta ao corazón? Que papel podría ter a inteligencia artificial no seu uso eficaz? Moi interesante este tema e enlaza un pouco co que viñamos falando, non? Por exemplo, é dicir, o que máis afecta a saúde cardiovascular e probablemente tamén é o cancro, primeiro é o tabaco, como decíamos antes, iso é o que máis afecta. Despois, ter graxa, non é o tanto peso como ter grasa en lugares que non a debes ter. Ter grasa no abdomen, ter grasa dentro dos músculos, ter grasa encima do corazón, é dicir, hai unha serie de elementos. E despois, afecta moito esta idea de comida real. Que é comida real? É saber de que está feito a comida que ti tomas hoxe, tal. Cales son os elementos? Porque se un toma, por exemplo, unha cousa de bollería industrial, un pode non saber de que está feito, porque a veces veñen ali un simbolito, sen non sei que, e un non sabe de que tal. O que hai que evitar, sobre todo o consumo de azúcar refinado, é, desde un punto de vista cardiovascular, o máis
perxudicial. E onde está a azúcar refinado? Por exemplo, cando eu era presidente da Sociedade Española de Cardioloxía, pois unha multinacional, que é Coca-Cola, pois casi quita unha axuda que faguía a nosa sociedade, porque sabedes que unha lata de Coca-Cola normal ten 35 gramos de azúcar cada lata, unha cousa horrible. Os zumos esos que hai, que tal, teñen máis de 30 gramos de azúcar. Hai que consumir cousas, ti miras na etiqueta, cando vayas ao supermercado, ou logo que consumas algo que teña unha etiqueta, ti miras que poña hidratos de carbono, e sempre pon dos cuales azúcares, nunca consumas nada que teña máis de 5 gramos por 100, porque se non estás a consumir unha gran cantidad de azúcar, eso se vai a transformar en grasa, porque ti non eres quen, vas a aumentar de peso, pero sobre todo vai a aumentar esa grasa ectópica. E despois, produtos ultraprocesados. Claro, que é ultraprocesado é intentar que as grasas se poñan rancias e que as grasas manteñen a estabilidade e evitar que as proteínas se degradan. E para fazer eso se añade un proceso de ultraprocesado. As grasas se transforman en grasa trans e as proteínas se lle añaden e se engaden unha serie de cousas que fan que non se... Eso é moi perxudicial, todos os ultraprocesados. Intentar non consumir ultraprocesados, porque cada vez que consumes un elemento ultraprocesado non sabes de que está feito. Podes consumir unha pizza, pero moitas veces non sabe de que está feita esa pizza. Se a fascina a túa casa, sabes de que tal, pois eso sí, ou se mergas unha pizza que este perfectamente regulado. Por eso se ten que regular por lei. Non pode ser que aquí nas máquinas expendedoras, seguro que aquí non hai, pois hai a Coca-Cola normal. Ten 35 gramos de azúcar. Non é, ou hai zumos normais que teñen, que todo é azúcar, que teñen, se te fíxate logo en algún, e verás que ten hasta 30 gramos de azúcar, unha cousa loca, ou algúns yogures que teñen moito azúcar engadido. Eso hai que regularlo por lei. Verdad que nadie asume que poda ir a 200 km por hora, non porque el poda ir, que se quere ir, pero o problema é que podes ir ti e pode afectarche a ti, e o de fumar. Pois agora non hai ningún debate, pero non fai moito, o profesor chegaba aquí e igual estaba fumando diante de todos vós, e iso agora é impensable, e iso vai a seguir, non se vai a poder fumar nas entradas aos lugares públicos. Eu non teño por que pasar por un lugar onde alguén está consumindo un tóxico. Eso se ten que regular por lei, o da dieta se ten que regular por lei, o consumo o contido de azúcar nos alimentos se ten que regular por lei, os ultraprocesados, por exemplo, en algún sitio xa en Europa están prohibidas as grasas trans, e a pesar de que a Unión Europea fixe unha moratoria hai 2 anos, pero hai que prohibir as grasas trans porque son dañinas. E aí a inteligencia artificial pode, primeiro, axudar de forma moi precisa a identificar cales son de toda unha batería de alimentos os que deberían ser axeitados, os que non, e incluso recomendarche a ti que tipo de alimentos deberías consumir. É moi interesante este área e seguro que vos estades moi formados en isto e non consumís alimentos que dañen a vosa saúde, e moi importante, vos tendes que intentar modificar o voso entorno familiar. Se vosso pai fuma, decir que non porque vos sodes os que mellor podedes transformar os malos hábitos que poda haber no voso entorno. Hoxe en día aí é moi potente. Que habería que facer para utilizar especificamente a inteligencia artificial para curar enfermedades do corazón no sistema sanitario público? Bueno, por exemplo, unha cousa que debería, estamos intentando que sexa xa, é incorporar unha historia clínica en un entorno digital. Aí está toda a información. Ti como te chamas? Jorge que? Couce. Eu miro na historia clínica, Jorge Couce, salesme ali, Cobas, salesme ali e sae toda a túa información. Non preciso papel, toda a túa información está aí. Vale, pois o que habría era que incorporar, e Galicia está en unha posición fantástica, os mellores lugares da Unión Europea, porque ten unha historia desde fai 20 anos, sistemas que axuden a tomar as mellores decisións en ti, que cando ti ves, por exemplo, por un catarro ou por algo, pois o sistema, se ti tes unha alerxia, por exemplo, algunha cousa,
e eu vou a recetarche un antibiótico, o sistema me diga, non, oiga, ese antibiótico non yo recete a ti porque tes unha alerxia, non sei que. É dicir, incorporar nas historias clínicas algoritmos que nos axuden a fager mellor medicina, máis segura e máis eficaz, e incluir esos sistemas de inteligencia artificial que analizan de forma instantánea todos os teus dados e me din a mellor forma de diagnosticarte e tratarte. Eso é o futuro inmediato, e vos, os que sexades médicos, os que non, vades a utilizar isto, é dicir, a vosas máquinas vos van a axudar moito e podedes dedicar unha parte do vosso tempo a ser máis eficiente, a tratar de unha forma máis eficiente aos pacientes. Hoxe en día a IA traballa tamén prácticamente sola. De que modo cree vostede que podería sustituir algunhas tareas o traballo dos médicos ou incluso facer que moitas delas a súa participación non fora necesaria? Bueno, como comentábamos, en moitos, por exemplo, algoritmos de inteligencia artificial sin que ti vexas as características dese paciente, pode dicir, a este paciente telo que ver xa, porque se non, pode ser que mañán ou pasado teña un infarto. En este paciente te estás equivocando no tratamento que lle estás dando. En este paciente estás fagendo isto e deberías fager isto outro. É dicir, a inteligencia artificial está aí xa. A veces nos resistimos un pouco a súa incorporación porque a xente ten como medo de que non che vai a sustituir, ti vas a ser insustituible, porque ao fin ti eres o que regulas que fager ca información que a inteligencia artificial che aporta. Pero xalá, eu, se teño algún problema de saúde, vai a un sistema donde a inteligencia artificial axude ao médico que me vai a ver a tomar as mellores decisións diagnósticas e terapéuticas comigo, claro. Unha dúbida, a inteligencia artificial como te pode recetar algún antibiótico? Pode suxerirte, no caso que viñamos antes, ti chegas con un catarro ou unha infección non vírica, sino bacteriana, por unha bacteria, e imagínate que teñas unha alerxia a quinolonas. E eu en ese momento non sea consciente, ti tampouco, como comunicas, e eu recechoche unha quinolona. Pois vas a ter un efecto adverso que pode ser mesmo mortal a ese, e algoritmos, cando eu recetara eso, debería salir unha alerta que me diga, non, a Jorge non lle recetes eso porque tal. É dicir, é fundamental, é un potencial enorme que vai axudar a unha transformación do mundo tal como coñecemos para mellor. A toda agora todo foi para mellor. Na medicina todo foi para mellor e este vai a ser un cambio disruptivo. Non vai a mellor, sino que vai a cambiar a forma de ver a medicina para mellor, a previr as enfermedades mellor, a diagnosticalas mellor e a tratalas mellor. Vostede é catedrático de Cardioloxía na Universidade de Santiago. Como pode mellorar a IA no seu traballo como profesor e como lle pode ayudar ao seu alumnado tanto nos seus estudios como na súa investigación? Enorme, xo está facendo. Aí sí que se incorporou máis rápido, non? Sistemas de inteligencia artificial que che axudan a fazer dunha forma máis eficiente os teus traballos, a buscar información dunha forma máis rápida e máis precisa. A inteligencia artificial no eido educativo está moi implantada e estará máis. Claro, non pode ser que un alumno use, por exemplo, o chat GPT para fazer os seus traballos e non se entere absolutamente de nada. É dicir, ti tes que modular logo. Imagínate, hai moitas revistas científicas que limitan o uso da inteligencia artificial para escribir o artigo, porque o artigo xa te pode escribir unha máquina. Eu non creo que se deba evitar, o que pasa é que ti tes que regular eso. No mundo educativo, a inteligencia artificial ten un potencial enorme, vai a fazer que seas máis eficiente no teu aprendizaxe, que aprendas moito máis rápido, que aprendas mellor. É un mundo fantástico na educación. Vale. Despois da carreira, os estudiantes de medicina teñen que facer a residencia MIR en hospitais como o seu. De que modo poden esos alumnos aproveitarse das novas oportunidades que lle ofrece a IA
nestas prácticas que deben realizar para ter a especialidade de cardioloxía? Bueno, sí, como decías, como moi ben dis, unha vez que acabas medicina, hai un sistema, que é o sistema MIR, que está moi ben, onde ti te presentas a un exame, conta o teu currículum, é dicir, as notas que tu veches durante a carreira, e conta un examen, que se chama o exame MIR, que é un examen de 250 preguntas, onde cardioloxía, hai moitas preguntas de cardioloxía, e en función do teu resultado, ti elixes. Si sacas o número 1 do MIR en España, tes todas as plazas para ti, e ti dis, eu quero cardioloxía en Santiago. Esa plaza desaparece e tal. Ese é o sistema MIR. Eso é moi bo, porque eso favorece o acceso de calquera. Imagínate, ti non coñeces a ninguén, non te aceptan en un sitio, porque non sei que, aquí no sistema MIR non hai acepto. Como te chamas? Alejandro. Alejandro ven de unha aldea de non sei onde, é un do sistema MIR e pode ir ao hospital que queira de España a fazer a especialidade que queira. E iso é moi, moi importante. Como pode axudar aos residentes durante ese período, por exemplo, desos 5 anos de formación en cardioloxía? Pois moito, porque durante ese tempo a formación teñen que aprender un oficio de cardiólogos. E aí, cada vez máis, hoxe mismo, un residente, un R4, xa leva 4 anos con nós, pois fixe unha presentación e parte da información viña de algoritmos que lle axudaron a coñecer como está determinadas enfermedades aquí na nosa área. É dicir, é un elemento clave tanto para a formación, tamén para a investigación. Imagínate que un algoritmo te diga ten 40.000 posibles moléculas que podan tratar o infarto. Non mire usted 40.000 moléculas, eu lle vou a decir nas que se ten que concentrar. Tense que concentrar en estas 5. É moi eficiente, e de novo, os que antes incorporen os algoritmos na súa formación na asistencia aos enfermos en fazer investigación serán mellores, farán asistencia aos enfermos mellor, farán unha docencia mellor e, sobre todo, farán tamén unha investigación e xerarán coñecemento. Pois xa o que importante é que ti sexas capaz de identificar algo que cambie o diagnóstico, o tratamento e que oito se poden aproveitar do teu traballo de que inventastes unha cousa. Aí a inteligencia artificial se vai axudar moito e é algo cos que temos que comprometernos todos. Non pode ser que inventen outros, temos que inventarnos. E xa para rematar, nestes tempos a IA é un dos pilares máis importantes da tecnoloxía moderna, pero lle queda aún moito tempo por recorrer. Como pensa que lle pode afectar positivamente a IA no futuro no campo da cardioloxía para previr ou curar enfermedades como as cardiopulmonares? Bueno, as cardiopatías, como dixen, son a área da medicina que as enfermedades infecciosas que teñen o maior nivel de prevención. Imagínate, ti, se non fumas, se faz exercicio regular, se non tes moita grasa acumulada, se comes comida real e coidas de comer comida de proximidade, con froitas, vegetais, legumes, peixe, pero sabendo que ti non vas a ter un infarto nunca. Entón, que temos que intentar é que os algoritmos axuden a xente a fazer eso. Os algoritmos axuden a xente a orientar cal é o exercicio máis axeitado para ele. Os algoritmos axuden a xente a como seleccionar os alimentos que teñen que consumir. Os algoritmos axuden a xente a prevenir. E xa dentro do diagnóstico e tratamento que antes comentábamos, os algoritmos que nos axuden a diagnosticar mellor os pacientes e, sobre todo, os algoritmos que nos axuden a personalizar o mellor tratamento, porque non pode ser que tratemos a todos os pacientes por igual, porque hai algúns que se benefician máis ou menos e aí os algoritmos nos van a axudar moitísimo en fazer unha medicina mellor.
Entón, se ti non fumas, se ti comes comida de proximidade e fai deporte constante, non vas ter problemas co corazón. Non che vai a dar un infarto, pode ser que che dé aos 90 anos, pero ao final non ten que morrer de algo, e casi eu preferiría morrer de infarto, de morte súbita, que de enfermedades máis crónicas, pero iso é unha realidade. E iso é algo, vos sodes os que podedes cambiar máis o vosso entorno familiar e o vosso entorno de proximidade. Porque se vos vedes na vosa familia que se fuma, que se consumen moitos produtos ultraprocesados, que a xente do voso entorno ten moita grasa visceral, ti fíxate sempre no perímetro da cintura da xente, onde ten a grasa acumulada, os que teñen grasa acumulada, e di que miren a presión arterial e tal, e o colesterol, se fan eso non van a ter unha enfermedade do corazón prematura. É a área da medicina que ten unha capacidade de prevenir a enfermedade maior. Vale. Moitas grazas.